Hoxe, máis que nunca, o que facemos é un chamamento claro ao Bloque Nacionalista Galego e ao Partido Socialista para que se unan a esta candidatura de país. Hai unha comisión de reactivación onde estamos trasladando as iniciativas, onde estamos trasladando os proxectos, e nestes momentos necesitamos o apoio e a suma de todos, sobre todo para trasladarlle ao Goberno de España que realmente precisamos que haxa unha maior transparencia, que haxa unha maior colaboración coas comunidades autónomas e que efectivamente haxa unha cogobernanza que nos permita criterios obxectivos e criterios transparentes para que o reparto de fondos sexa en igualdade de condicións e non respondan a criterios territoriais. Dende o Partido Popular de Galicia lamentamos que o Bloque Nacionalista Galego comece agora, avanzados ao mes de febreiro, a preocuparse por uns fondos europeos nos que dende a Xunta de Galicia se leva traballando dende mediados do ano pasado, non? E nos lamentamos que, ademais, nesa postura oportunista do Bloque Nacionalista Galego, ao longo de todos estes 8 meses, nunca propiciaran un acordo unánime do Parlamento de Galicia en defensa dos intereses de Galicia no que ten que ver co reparto deses fondos europeos, porque o certo é que todo parece indicar que o goberno de Pedro Sánchez, avalado polo Bloque Nacionalista Galego, vai facer un uso político partidista deses fondos e que Galicia, unha vez máis, vai a sair penalizada, perxudicada por un reparto claramente político e que en mans do Partido Socialista sempre perxudicará a nosa comunidade.